tuve a sorte de compartir unha parte moi importante da miña vida política e a vida ciudadana con Xaquín Álvarez. Conocido sendo un enorme deportista, de un nivelazo de la hostia, e como eu tamén tiña tíos futbolistas, eu creo que daquela época, non sei agora, o fútbol de tal intensidade, o deporte de tal nivelazo, creaba unhas persoas cunha formación e unha tolerancia e unha empatía difícil de topar. Mis comienzos futbolísticos, bueno, con independencia de que jugué un poco en el equipo de mi pueblo, que es el Anduriña de Ogrove, empecé a jugar con el Celta Juvenil y desde el Celta Juvenil pasé inmediatamente con un susto tremendo al Celta Mayor, que acababa de descender de Primera División. Miña familia tuvemos sempre unha cafetería que se chamaba Bar Pepín. E Xaquín era un dos clientes que viñan cando viña de entrenar de Vigo, cando viña de Santiago. E claro, a min impactábame naquel tempo, nos anos 60, que unha persona do Grove que chegara a xogar en Primeira División co Real Madrid, como decía él, contra o Real Madrid ou contra o Barcelona, pois, non sei, era como un ídolo, non? Un ídolo daquel tempo. Toda a miña vida, desde a adolescencia, estuvo de alguna maneira relacionada con Xaquín. Pasou de ser amigo a ser da miña familia. Non se pode ter un cuñado máis bo e máis xusto e cariñoso que el. Xaquín foi un bo amigo, Xaquín foi unha boa persona, foi un bo cuñado e foi un gran compañeiro na loita pola defensa da sanidade pública. A xente como Xaquín son a sal da terra. El pasado jueves se cerraba un proceso electoral iniciado el día 3 de abril, en el que los españoles, por primera vez en 46 años, acudieron a unos comicios municipales democráticos. ¿Viste como alcalde del Grove? Estuve 3 años y después quedé como concejal. En esa época, que es la época de la transición, fue una época fantástica. Yo creo que somos unos privilegiados, que además salió bastante bien. Esa etapa apasionante, un poco ingenua de querer comerse el mundo y proyectar la democracia o la libertad o la transparencia fue tremendamente apasionante. Para min, Xaquín Álvarez foi unha escola de democracia. Eu son un veciño máis de a pé, pero tuve a honra de vivir con el parte da política toda vez que estuve no movimento social, no movimento das asociacións de veciños. E desde aí tuve un contacto bastante grande con el, donde, vindo da ditadura como viña, vin que era un maestro na apertura social, enseñounos moito, moito. A parte de que, bueno, a través do Axuntamento, sendo el alcalde, conseguimos un montón de melloras pos barrios. Naqueles anos predemocráticos, non, que antes de conquistar o Consello, aqueles mítines que había con Marino cheo hasta arriba, e acórdome dunha anécdota que estando nun mítin estaba ali Xoquín, despois de conquistar o Consello, e dixen eu unhas frases que ele mandoume, dixe, cala a boca, tal, que dixera ao certo político do Grove que había naquele entonces, que había que colgalo, non? Dixen, a ese había que colgalo. E dime cala a boca, tal, e estuvo ao lado. E foi a anécdota que me acordo. O que recordo con máis tamén emoción foi aquela vez que el, sin pensalo, porque era un home humilde, nunca pensou que fora a ganar as eleccións, porque ganamos por 3 votos, daquela lei de ON beneficiounos, ganamos a dereita corrupta neste concello, nunca estuve tan contenta como aquel día, sempre recordarei a Xaquín relacionado con aquel día. O pobo foi un antes e un despois, con todos os defectos e virtudes que ten a vida cotiá, creo que foi un antes e un despois deste pobo. Desde o 78, cando entramos na predemocracia, gracias a Xaquín, eu entrei no Partido Comunista e ainda sigo. Por lo tanto,
que podo falar de Xaquín, que gracias a él abreunos as mentes á democracia, á liberdade e, sobre todo, a respetarnos uns aos outros e, máis aínda, a mirar polo futuro do Grove. Gracias a él temos inmensidade de cousas que antes nos tiñamos e hoxe ainda velas están. Pódense enumerar. Conseguiu o Monte Central, o Muelle de Peralto, a Gardería. Xaquín era un home do pueblo, era un home, unha persona social, unha boa persoa e, sobre todo, intentaba sempre calmarnos e dicir as cousas como tiña que dicilas e entendíamolas perfectamente. Xente como a min, un mariñeiro de a pé, un mariñeiro do mar, que sempre nos axudou en todos os sentidos, tanto na pesca como, en este caso, desde o Concello, sempre nos axudou a todos os mariñeiros e a todos os veciños do Grove. Eu fui un concelleiro, tiven a honra de ser concelleiro na época en que el foi alcalde, e a reflexión que me ven é máis de tipo xenérico. Paréceme que Corbacho, a parte da logística do Concello, do que é a práctica política, tivo unha visión extraordinaria que foi, para min, o desinhibir a catarsis do povo, non? O perder, o que a xente se liberara daquel momento de opresión no que estaba concernida toda a sociedade. Para min, el foi, desde a súa perspectiva didáctica, unha laboura que facía falta. Era un home do Partido Comunista, e chegar a un pobo, ser alcalde, de algún xeito desinhibeu a sociedade desa autocensura que tiñamos en riba de nós. Por lo tanto, aparte de os logros políticos como que non veñen agora a conto, ou, bueno, pois, o Parque Central, Grovelán, todo isto liberar, pero o máis importante para min, coido que foi ese desinhibir a sociedade, sendo el do Partido Comunista alcalde, foi un paso importante socialmente para que deixáramos aquel medo, aquela opresión, aquel temor. Acórdome de Xoaquín que tuvo a valentía de opoñerse aos grandes capitales como era o da Toxa, que para conseguir o Monte Central tuvo que luchar a máis co pueblo para ter o que temos hoxe. Non lle tuvo medo as amenazas que lle viñan desde a Diputación de Pontevedra. El sempre dou a cara. Conseguimos o Monte Central e ese foi un ben bo pueblo que é unha especie de pulmón do Grove. E iso hai que agradecerlo a él, a máis a xente que estuvo ao lado del. Só me acordo unha anécdota que cando hubo un pleno para destituir un alcalde que non sei se era el ou era José María, se nos pedía, gobernando Masa, se nos pedía o carné para entrar no Axuntamento. Naquele pleno íbase a votar o cese dun concejal para coller a maioría o señor ese que é apodado Masa. Entonces, a xente que estaba fora, saleu un veciño dicindo: veciños do Grove, este concejal que tiña o alcume de Pulga, non querían deixar entrar. Entonces era un menos. E nese instante podían facer a moción de censura. Entonces saleu un veciño dicindo: veciños do Grove, non vamos a permitir isto. Este home é un home elegido polo pueblo e ten dereito a entrar aquí no Axuntamento. A xente púxose toda en pé, entrou no Axuntamento e que el pleno non se celebrou. Demos toda a caña que pudemos. Estábamos organizando actos semanales con máis de 1000 personas. Eso era impresionante. E a persona que máis lideraba, inda que eu pertenezco a outro departamento político, sou nacionalista, e ele era do Partido Comunista, sempre tuvemos unha sinerxia moi boa e unha calidad humana, sobre todo, impresionante. Xaquín foi un home excepcional, en todos os aspectos, íntegro, honrado, cabal, capaz, cunha capacidade de traballo increíble,
inquebrantable, un defensor do social, dos servicios públicos, tremendamente comprometido co benestar da sociedade e dos menos pudientes, de alguna maneira. Era un defensor do reparto da riqueza. Pensaba que un pobo tiña que estar formado políticamente. E de aí que, domingos pola mañá, no Cine O Marino, organizaba charlas para explicarnos aos veciños e as veciñas do Grove o que eran as tasas, e non as de viño precisamente, o que eran os impostos, o que era un orzamento municipal, o que era un urbanismo armonioso co medio ambiente, coa naturaleza e co propio territorio, o que era o clientelismo político, o que era a insuficiencia financiera municipal. E, de feito, nesas charlas, un vello camarada decía, por Xaquín, este rapaz quérenos facer a todos economistas. Ese era o compromiso e a implicación de Xaquín. De feito, Xaquín decía que unha democracia onde a cidadanía non ten conciencia social, non está educada e formada políticamente, é unha democracia débil. E esa é unha realidade. O Grove sería hoxe unha cousa totalmente distinta e moito máis avanzado, moito máis potente do que xa o é, pero Xaquín tiña unhas facilidades de empatizar coa xente que é moi difícil. E, sobre todo, unha cousa importante, que sin eso non se vai a ningún lado. Se é feo, pois o digo, me igual. Unha capacidade de liderazgo impresionante, e ele o tiña. Enseñounos moitas cousas. A min, que eu non tiña idea da política, pois díxome se quería ser militante do partido, entón díxenlle que sí, e desde aquela sigo no partido. El foi un home maravilloso. Eu creo, de todas formas, que non debemos falar en Xaquín en pasado. Se se ve todos os seus artigos, a prensa, os libros, as ideas, as súas propostas, hoxe están máis vixentes que nunca. Por lo tanto, a mellor homenaxe a Xaquín é a cidadanía, as persoas comprometidas socialmente, os políticos tamén, repasar todas esas súas propostas, todas as súas ideas e tratar de que canto antes poder leválas á realidade. Xaquín foi unha escola para todos, foi, como se di, un bo home, un home capaz, tremendo, amigo dos amigos e sempre aberto a calquer solicitude de axuda, de consello, de asesoramento, o que fora. Por lo tanto, Xaquín sempre estará presente na nosa memoria e na memoria da cidadanía do Grove. Volvín a estar con él, se volveron a repetir todas as historias, tuve a sorte de acompañálo ao final de todo, e é moi difícil. Na miña vida non penso volver a topar unha persona como él. Yo pongo en primer lugar la libertad, ¿no? Y la dignidad de las personas. Sin libertad, los pueblos se ahogan en la barbarie y teniendo pan, pero a costa de la dignidad, es una mala combinación, ¿no? De manera que hay que leer mucho. Yo creo que tenemos que leer mucho más a García Márquez. La última película que proyectaron, que es El coronel no tiene quien le escriba, no sé si le viste. Sí, muy bueno. Pues es la dignidad llevada hasta el último extremo de la pobreza, ser pobre, Lo comparto perfectamente, pero digno.